A Consellería de Cultura vén de publicar no Diario Oficial de Galicia a inscrición do Rexistro de Bens de Interese Cultural de Galicia, da laxe decorada da necrópole dos Campiños e tamén a do merlón co escudo do Soutomaior do Castelo da Lúa. As dúas pezas, custodiadas actualmente polo Concello no Auditorio Municipal, quedan inseridos xa no catálogo correspondente ao seu nivel de protección. Está claro que a declaración singular destas pezas como ben de interese cultural é importante, porque hasta ahora, por exemplo, o merlón estaba declarado ben de interese cultural, pero a nivel xenérico, non? Por o tema do decreto dos castelos de España, non? Pero agora ten unha declaración singular que protexe singularmente como unha peza especial e específica. Estas dúas pezas, que tan similares parecen, porque o material de construción é o mesmo, é granito, que tantos miles de anos diferencias entre sí, e as dúas hoxe están xuntiñas aquí no auditorio, e as dúas hoxe estamos celebrando a súa consideración de ben de interés cultural, a maior protección patrimonial que pode ter un elemento. E temos que felicitarnos como rianxeiros, como arqueólogos, como técnicos e como amantes do patrimonio, non só o rianxeiro, o patrimonio cultural en xeral. Felicidades, felicidades ao Concello por recuperalas, porque estaban tiradas nunha nave. Están recuperadas e agora, da nada, en menos dun ano pasaron a todo. Dende o Executivo rianxeiro destacouse a importancia desta nova, que supón a máxima protección para un ben cultural. Nunha peza non se pode darlle máis valor. Ten en este momento a mesma protección que a Catedral de Santiago. Entón, isto debe ser un orgullo para todos os rianxeiros saber que o patrimonio temos que valoralo. E non é cousa só das administracións, nin cousa de patrimonio, nin concello, sino o patrimonio é cousa de todos. Un motivo de orgullo, non? E de valor, non? O que estas pezas sexan recuperadas e sexan amosadas ao público dunha maneira, penso que moi digna, e que nun espazo tan breve de tempo, como xa se comentou nesta mesa, pois sexan declaradas ben de interese cultural. O alcalde tamén aludiu a outro feito destacado que garda relación cunha das pezas, concretamente o merlón co escudo do Soutomaior, xa que formará parte da exposición Berce da nosa cultura do Museo do Mar de Vigo, na que se recreará o mundo medieval e o das cantigas, coa presenza do Pergamiño Vindel, documento orixinal das 7 cantigas de Amigo de Martín Codas, actualmente en Nova York. Vai formar parte, se non chegase xa ese pequeno galardón que é ter esa consideración BIC, que a parte pois tamén van expoñerse xunto ao Pergameo Vindel nunha das exposicións máis relevantes que vai ter lugar no país nos últimos anos e que vai para o Museo do Mar de Vigo a expoñerse, xa digo, recreando o que é o mundo medieval, representando o mundo das cantigas, representando a Pai Gómez Chariño, que foi a súa vez señor de Rianxo, escritor de cantigas, e que vai estar presente este merlón da súa familia, digamos, dinástica, nesa exposición.